Saúdos, benvidos. O novo plan de axudas do Inludes para impulsar o medio rural será o punto de partida deste espazo informativo semanal da Fundación TIC. Outras novas en titulares. Comezamos. Tamén falaremos das obras que se están a acometer en varios polígonos da provincia. Entre elas a ampliación do Parque Industrial de Chantada e da proposta do Concello de Lugo para as Gándaras. O novo sistema de información xeográfica creado ao amparo do Lugo 2 permitirá localizar a través de mapas os principais axentes turísticos das 3 reservas da biosfera. O padroado do Centro Cinexético e Piscícola de Tor aprobou esta semana a súa disolución definitiva. Os terreos pasan a ser de novo titularidade do organismo provincial que os destinará a fins medioambientais. Monterroso xa está preparado para recibir este domingo a centos de visitantes na 20ª edición da Feira do Queixo Arzúa Ulloa. 40 produtores da zona porán á venda o produto avalado pola súa denominación de orixe. As cofradías de Viveiro recibirán este ano unha axuda extraordinaria de 40.000 euros que aportará o organismo provincial para impulsar a Semana Santa da localidade e convertila na máis grande de Galicia. E faremos unha parada na capital con Xoán de Muxa, que nos achegará hoxe aos lagos de Teixeiro e outros espacios naturais do municipio. O sector gandeiro é un dos principais motores da economía lucense. Na actualidade, a provincia conta con máis de 8.000 explotacións no medio rural. Para facelas máis rendibles, a Deputación, a través do Inludes, vende presentar un novo plan de axudas ao sector, no que inviste 600.000 euros e co que pretende, ademais, frear o desemprego e xerar novos postos de traballo. O prazo para solicitar as subvencións ábrese a partir da súa publicación no Boletín Oficial da provincia o día 21 de febreiro e prolongarase ata 8 de marzo. As axudas irán destinadas á mellora e acondicionamento de explotacións e núcleos rurais da provincia. A elas poderánse acoller asociacións e agrupacións de gandeiros sen ánimo de lucro. O presidente provincial salientou que con estas subvencións cúmprese cos 3 obxectivos principais. Axudar as explotacións gandeiras, os entornos rurais. Segundo, intentar contribuir que haxa unha actividade económica constante no medio rural. E, finalmente, crear postos de traballo que é po que estamos todos aquí, non? Para generar, nesa medida do posible, máis emprego e rescatar cantos máis xente sea posible da lista de parados. Besteiro tamén recalcou que as axudas chegan nun momento no que o sector gandeiro atravesa tempos difíciles e por sucesivos recortes da administración autonómica que é quen ten estas competencias. Cando as noticias de quen ten responsabilidade e competencia no medio rural son casi todas negativas, de reducción, de pérdida de axudas, de falta de compromiso, eu creo que os que podemos, e na medida do que podemos, temos que trasladar un mensaje esperanzador hacia o medio rural. O organismo provincial inviste nesta iniciativa 600.000 euros. A contía de cada subvención non deberá superar os 6.000 euros e o prazo para presentar as solicitudes ábrese o próximo 21 de febreiro, a partir da súa publicación no Boletín da provincia. A ampliación do polígono industrial de Chantada xa está en marcha. As obras que leva a cabo Suplusa contan cun orzamento de máis de 2,8 millóns de euros que financian na súa totalidade a institución provincial. A urbanización do novo chan industrial dá emprego a 80 persoas. Deste xeito, ademais de facilitar o asentamento de empresas na provincia, contribúese a xerar novos postos de traballo. Dúas das empresas asentadas no polígono dos Acibros anunciaron xa a súa intención de adquirir senllas parcelas para ampliar as súas instalacións. A ampliación do polígono industrial era fundamental sobre todo pola demanda que hai esta empresa que temos aquí ao lado, que é a Estrella de Galicia, que aquí figura con nome de Custodrinks, que necesita ampliar espacio, ampliar un pouco a produción. Mesmo tamén Marmins ao lado tamén está interesado en ampliar suelo industrial. E, bueno, con esta ampliación, pois, duplícase o que é o chan industrial que hai en Chantada. Co incremento de chan industrial preténdese dar pulo á consolidación do sector secundario no municipio. Para que despegue Chantada necesitamos postos industriais e chan industrial e empresas que asenten, que incluso dimensionen máis a súa capacidade e poder crear postos de traballo. Os industriais que levan anos desenvolvendo a súa actividade no polígono chantadino agardan a chegada de novas firmas. Me parece ben para todos, para os que estamos é porque podan vir, esperemos que sea moito, que se veñen empresas para aquí, lógicamente, será que crean postos de traballo, verdad?
Os terreos nos que Suplusa está a levar a cabo as obras de ampliación do polígono Chantadino ocupan unha extensión de 118.000 metros cadrados. Outra das obras que o organismo provincial está a executar son as do acceso ao polígono industrial de Monforte. Os traballos de mellora e ensanchamento do vial responden a unha bella aspiración moi demandada polo sector empresarial monfortino. O alcalde e o presidente provincial supervisaron a pé de pista os traballos que estarán finalizados antes de un mes. Vai a supoñer unha mellora importantísima e que creo que soluciona moitos dos problemas que tiñan as empresas que ahora mesmo se sitúan no polígono e de verdade un agradecemento que creo que se pode facer en nombre de toda a cidade de Monforte, porque xa digo, era unha aspiración bella e que en 2 ou 3 semanas vai a estar rematada e, polo tanto, é unha moi boa noticia para Monforte. O organismo provincial destina a actuación preto de 600.000 euros e aposta pola creación de novos postos de traballo que a inversión en obra pública. O Concello de Lugo exixe á Xunta de Galicia que rebaixe a metade o prezo de venda das parcelas do polígono das Gándaras, que neste momento é o quinto máis caro de Galicia. O alcalde da cidade, que lembra o esforzo económico que fixeron os lucenses para adquirir os terreos, o Ministerio de Defensa, di que é fundamental ofrecer solo industrial barato e competitivo para que se instalen en Lugo empresas e se creen postos de traballo. Cada metro cadrado do novo polígono industrial das Gándaras supuxo para Xestur un custo de 27 euros, sumando o solo e a urbanización, e o prezo medio da venda das parcelas é neste momento de 107 euros. O Concello de Lugo exixe a Xunta de Galicia que rebaixe a metade este prezo. Porque de 36 euros de 27 euros metro cuadrado a 50 todavía terían moito para ganar. O que non nos parece de recibo é que ganen aproximadamente o 75% do precio de custo. Así é moi difícil que veñan empresas a instalarse na nosa cidade. O alcalde lucense lembrou que o Concello vendeu a Xestur os terreos polo mesmo prezo que os comprou o Ministerio de Defensa, 10 euros o metro cadrado. O que non nos parece de recibo é que Lugo, que fixo un extraordinario esforzo, este vendendo o solo das Gándaras a 107 metros cuadrados de media e sexamos o quinto polígono máis caro de Galicia. Como exemplo, López Orozco puxo o prezo de venda do polígono industrial de Ferrol, moi ben comunicado por autovía, que de 65 euros o metro cadrado.